Xustiza para Samuel é que isto deixe de suceder, é que, non sei, sexa un punto de inflexión e nos faga reflexionar sobre o mundo no que vivimos e que cousas teñen que cambiar para que estas cousas se vexan como atroces, que nos diga a todos, isto está pasando e non é un caso illado, senón que está pasando continuamente dende unha cousa máis minúscula como o que sucedeu de que podes acabar en un asasinato. Para min, xustiza para Samuel é que se estableza que se unha persoa é asesinada a berros de maricón, iso é un crime homófobo. É que esta sociedade ten que cambiar para evitar que volva a acontecer. Que significa para min xustiza para Samuel? Pois, polo menos que a condena mostra o que foi. Non é o primeiro compañeiro que se chora, agardaríamos que fora o último, pero parece altamente difícil. A agresión ao día seguinte en Compostela demostra que non vai a ser así. Xustiza para Samuel é que non caia no esquecemento, que sexa parte xa da nosa xenealoxía. Nos debemos tamén a nós mesmas crear unha xenealoxía propia, non? Coñecer máis o seu entorno, apoupalo, acompañalo, esas rapazas que estaban con el, a eses dous compañeros inmigrantes do Senegal, quer dicir, facer familia, non? Facer grupo, porque a xustiza para Samuel é, sobre todo, non esquecer. Podense perdoar, eu non son quen, non son Deus, nin pretendo, que non creo, pero, evidentemente, hai que ter na memoria a todas as compañeiras que foron retaliadas, que foron represaliadas, non? De alguna maneira.